boys, venderon as vacas, o pote do caldo e a manta da cama, venderon o carro e as leiras que tiña, deixaron o xollo ca roupa vestida. María, eu se mozo, pedir non me dado, e vou polo mundo para ver que ganado. Galicia está pobre e a Habana me vou, adiós, adiós prendas do meu corazón. Cando ninguén vos mira, vense rostros nubrados e sombríos, homes que erran cal sombra voltexenta, por veigas e campíos. Eu, en riba do cómaro, séntase cabalioso e pensativo. Outro pé dun carballo queda inmóvil, coa vista levantada hacia infinito. Algún cabo da fonte reclinado, pares que escoita atento un murmurío. Da auga que cae e exhala xordemente, tristísimos suspiros. Van a deixar a patria, fordosos, máis supremo sacrificio. A miseria está negra en torno deles. Ai, e adiante está o abismo. O mar castiga gravemente as penas e contra as bandas do vapor se rompen as irritadas ondas do cántabo salobre. Chilan as gaviotas, alá lonxe, moi lonxe, na praza da Ribeira Solitaria, que convida o descanso e os amores. De humanos seres a compauta línea que burla o sol, adiántase e retórtese, máis preto e lentamente as curvas segue, do murmullar o antigo do parroquia. O corazón apretase e angustia, óyense risas, xuramentos oyen, e as traspeñas que axuntan cos suspiros. Onde van eses homes? Dentro dun mes no cemiterio inmenso da Habana ou nos seus bosques. Ila ver que foi deles. No eterno olvido para sempre dorme. Pobres nais que os criaron e as que agardan amorosas pobres. Ánimo, compañeiros, toda a terra e dos homes. Aquel que non veu nunca máis que a propia, a ignorancia ou consolo. Ánimo, aquel se muda dio la axuda. E aunque ahora vamos a Galicia lonxe, veredes que tornemos o que medran os robres. Mañá é día grande, a amar, amigos. Mañá, Dios nos acoche, e sembra no sembramento e alegría, no corazón o esforzo, e a campana harmoniosa da esperanza, lonxe, tocando a morte. Este vaise e aquel vaise, e todos, todos se van, Galicia sin homes quedas que te podan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas e campos de soledad, nenais que teñen fillos e fillos que non ten pais, e tres corazóns que sufren logas ausencias mortas, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará.